No Salnés hai hoxe case 7.400 persoas no paro, son 300 menos respecto do mes anterior. A comarca sitúase entre as que lideran a caída do desemprego en Galicia. Entre os concellos salienta o Tirón de Sanxenxo, onde se formalizaron un cento de contratos, seguido do Grove ou Meaño. Son bastante positivos en comparación ao mes anterior e incluso os de primeiro de ano, non? Foi unha recuperación do emprego, por decirlo de alguna forma, de casi 300 personas en variación ao mes anterior. E tamén parece que hai unha subida tamén en canto a contratación indefinida, non? Iso débese, segundo entenden, dende Comisión Sobreiras á reforma laboral que vende a aprobar o Goberno. É algo de que desde logo se esperaba, precisamente por isto que dixen agora, da reforma. Pero que tamén queremos esperar é que isto sexa algo que suba, ¿no? Que continúe e que esperemos que nos próximos meses pois as noticias sexan igual de mellores que estas últimas. Do outro lado da ría os datos tamén son positivos. No Barbanza hai medio cento de desempregados menos, quedando o total de parados en pouco máis de 3.200. Estes datos seica poderían ser aínda mellores se non fose polo impacto da crise de enerxía e os carburantes e a guerra de Ucraína. Non deixa de ser chamativo que nesta coincidencia con esta guerra pois o paro a nivel Arousa baixara, non? En outros sitios, outras bisbarras, tamén baixaron, pero non con a incidencia de Arousa. Tamén boas novas na bisbarra de Caldas, ali o paro baixou en 40 persoas, quedando en pouco máis de 1.900 desempregados, e baixa, pero moi pouco, na de Pontevedra, redúcese en 15 parados, quedando en pouco máis de 7.500. No conxunto de Galicia, o desemprego tamén se reduciu en case 1.200 persoas, situándose o total en 153.300. A nosa comunidade acumula un ano consecutivo de baixada do desemprego en termos anuais, acadando o maior descenso nun mes de marzo de toda a serie histórica. Na evolución mensual, somos a terceira comunidade autónoma onde máis cae o paro en termos absolutos, cunha ventaxa de 0,67 puntos con respecto ao Estado. Os sectores onde máis baixou o paro foron industria, servizos e a construción. A vista está posta na Semana Santa, en especial na recuperación do sector do turismo, unha vez superadas as restricións da pandemia.